En todo caso, sairemos de dudas despois da visita do alcalde de José Antonio Dono á Alameda Municipal. E hoxe recibíamos do Concello estradense unha nota de prensa para falar do Plan Xeral. Segundo o Concello da Estrada, o Plan Xeral collerá unhas zonas estratégicas de apertura do que é o núcleo urbano, precisamente coa circunvalación. O Plan Xeral de Ordenación Municipal da Estrada, din en nota de prensa dende o Concello, que será debatido nas vindeiras semanas, contempla un modelo de ordenación para o casco urbano que facilitará a transición co solo rural. A malla urbana da vila será pechada por dous grandes viarios de circunvalación con importantes espacios dotacionais que envolverán o núcleo da estrada, xerando ao seu redor zonas de transición con diferentes niveis de edificabilidade, cada vez menores conforme se afastan do casco urbano. Esa previsión de edificabilidade responde directamente aos criterios fixados pola orde do 5 de maio do 2006 da Xunta de Galicia, que denegaba a aprobación definitiva do anterior Plan Xeral de Ordenación Municipal. A intención deste deseño, di a nota de prensa, é facilitar a transición entre o solo urbano e o solo rústico, pasando de edificios de vivendas nas zonas máis céntricas cara a construción de menor altura e con características próximas á de vivenda unifamiliar na parte exterior da vila. É dicir, buscarase unha fluidez no paso entre as tipoloxías constructivas características de cada solo, evitando impactos estéticos negativos e bolsas de construción en altura fora do núcleo urbano. Este deseño virá acompañado pola creación de novos espazos libres e de zonas verdes. A intención do Goberno Municipal é de dar solución ás carencias actuais que padece a estrada en canto a equipamento destas características. Por ese motivo, o novo vial de circulación sur funcionará a modo de rolda verde e irá acompañado coa creación de varias bolsas de zonas verdes e de espazos libres ao longo do seu percorrido no solo urbano e urbanizable.